Bo día. Bo día e grazas por acompañarnos nesta nova conferencia de prensa de venres que habitualmente celebramos as xuntas de goberno e hoxe volvemos a estar aquí para falar de novas iniciativas para o impulso do turismo, para o benestar social, para o deporte e para impulsar a mellorar infraestructuras nos concellos. O detalle. Avanzamos novidades relativas á estrada provincial Os Valos a Moedos de Pazo de Borbén, na que imos investir preto de 1 millón de euros. Damos a coñecer dúas iniciativas en materia de benestar social, Lecer en Familia e a segunda edición dos premios sociais que acabamos de convocar. E para ambas as dúas iniciativas contamos cun orzamento de preto de 300.000 euros. Tamén imos dar a coñecer a gran acollida que está a ter o noso club e presentamos tres iniciativas relacionadas coa promoción turística da provincia. O calendario feiral destes 2 meses que quedan de ano e a gran novidade é a participación por primeira vez con mostrador propio na Feira de Turismo de Londres. O lanzamento da campaña Cando volves na Gran Vía de Madrid e a terceira son os workshops que levarán a provincia a vindeira semana a Zaragoza e a Barcelona. E comenzamos e facémolo con avances na mellora da estrada provincial LP 2702 a Moedo Os Valos. Unha estrada provincial na que imos investir preto de 1 millón de euros para atender unha demanda veciñal histórica dos veciños e veciñas de Pazos de Borbén. Como saben, cando empezamos a gobernar, hai máis de 28 meses, atopamos nos caixóns, proxectos e actuacións que levaban anos totalmente paralizados. E unha delas era esta mellora na estrada provincial 2702 a Moedo Os Valos. Unha estrada estreita, con tráfico denso e pesado, perigosa para os peóns, que non se tiña avanzado absolutamente nada. Por iso, puxámonos a traballar, nestes pouco máis de 2 anos que levamos de goberno, demos forma a un proxecto que contempla ensanchar a estrada, crear beirarrúas para promover a mobilidade peonil en condicións de seguridade, mellorar a sinalización horizontal e vertical e renovar todos os servicios, así como tamén repoñer a capa de rodaxe. Para que vos fagades unha idea, comenzamos a gobernar en xullo do ano 2023 e en setembro tiñamos xa o proxecto redactado. Logo, dos trámites todos administrativos preceptivos, en abril de 24, do ano 24, remitimos o convenio ao Concello de Pazos de Borbén, aprobárono 5 meses despois de ser remitido, remitírono aquí para a Diputación e o asinamos en outubro, días despois de que o aprobara o Concello e de que o recibíramos aquí. E tamén nese ano 2024 comenzamos o expediente para conseguir a cesión de terreos. Este ano, en setembro, logo de cumprir os plazos legais e preceptivos, conseguimos a cesión dos terrenos necesarios para acometer a actuación. E chegados a este punto, agora, o que facemos é activar as engranaxes do procedimento administrativo. Esta mesma semana iniciamos o proceso de contratación para a mellora desta estrada provincial que, como dicía, é unha demanda histórica da veciñanza de Pazos de Borbén. En resumo, 2 anos no que non paramos. 2 anos dos que pasamos da nada ao todo. Dun problema escondido nun queixón que atopamos cando chegamos aquí e que está a piques de sacarse o contrato desta obra de mellora da estrada a Moedo Os Valos e que vai a permitir dar resposta ás necesidades dos veciños e veciñas de Pazos de Borbén e seguir avanzando na modernización das vías provinciais. E pasamos agora á páxina de benestar social, porque adxudicamos as prazas do programa Lecer en Familia. Acabamos de publicar a relación de preto de 3.000 persoas de 50 concellos que van a participar en Lecer en Familia, un programa para desestacionalizar o turismo que é un programa pioneiro que puxemos en marcha o ano pasado por primeira vez e que está dotado con 280.000 euros. Foron 3.000 as persoas beneficiarias, que foron seleccionadas por sorteo, e a estas se engaden as 4.400 persoas que non foron escollidas e que forman xa parte da lista
de agarda por si se producen baixas. Así que un programa que rexistra unha elevadísima demanda e co que estamos a financiar estancias de fin de semana en 12 establecementos hosteleiros de 7 concellos da provincia para que as familias con menores a cargo que residen na provincia de Pontevedra pois podan disfrutar dunha importante xornada de convivencia, ademais de coñecer recursos turísticos e experiencias relacionadas co turismo en cada un dos lugares onde se ubican ou nas proximidades onde se ubican estes establecementos hoteleiros, estes destinos que escolleron. E ademais de lecer en familia, tamén quero dar conta da convocatoria dos segundos premios sociais da Diputación de Pontevedra dotado con 15.000 euros. Temos xa aberto o prazo para presentar as solicitudes ata o 22 de novembro e queremos con esta iniciativa recoñecer e premiar o traballo das persoas, organizacións e entidades que destacan polo traballo realizado na provincia en defensa dos dereitos humanos, da loita contra a discriminación e de apoio aos colectivos máis vulnerables. Así que, repito, temos ata o 22 de novembro, onde se poden presentar as candidaturas para optar ás 3 modalidades dos premios. Premio a toda unha vida profesional no eido social, dotado con 3.000 euros. Premio a entidades de iniciativa social pola súa traxectoria, dotado con 6.000 euros para 3 entidades. E premio a proxectos ou iniciativas polo seu impacto social, dotado tamén con 6.000 euros para 3 proxectos. E o pasado ano puxémolo en marcha por primeira vez estes premios sociais, unhos galardóns que, a verdade, que entendemos que eran moi necesarios. Como administración pública debemos visibilizar e poñer en valor o esforzo de persoas, de entidades que contribúen, sin lugar a dúbida, a construir unha provincia mellor. E pasamos agora a falar un venres máis de deporte, porque, como sabedes, este ano lanzamos o noso club, Canteira de Canteiras, para fomentar o deporte entre a mocidade e ampliar a base dos clubes e federacións na provincia. Un programa gratuito para que as nenas e nenos de entre 6 e 16 anos poidan practicar novas disciplinas deportivas nunha contorna accesible, gratuita e de calidade. E é un programa no que habilitamos na nosa páxina web un formulario de inscripción ao inicio do curso escolar, e a verdade é que en pouco máis de un mes que está funcionando non podemos sentirnos máis que orgullosos desta iniciativa. E falo de que temos xa inscrito nada máis e nada menos que 1.400 nenos e nenas no noso club, con 409 nenas e nenos en judo, 312 en balonmán, 182 en taekwondo, 177 en loita, 164 en atletismo, 139 en baloncesto e 26 en rugby. E falo tamén que esta semana cubriremos o 75% das prazas ofertadas. Isto tendo en conta que a disciplina deportiva como é o piragüismo non comenzará ata marzo. E que disciplinas como o judo e atletismo temos xa as prazas todas agotadas. Xa hai lista de agarda. Así que nos sentimos moi orgullosos da acollida deste programa ao noso club, unha iniciativa que puxemos en marcha por primeira vez este ano e que, vendo a elevadísima demanda que ten, veu para quedarse. E rematamos a penúltima cuestión antes de rematar esta conferencia de prensa ten que ver, e quero referirme a turismo, porque estes 2 meses que quedan para rematar o ano vai estar cheo de iniciativas para seguir dinamizando o turismo Rías Baixas, este fantástico destino. E o detalle: hoxe presentamos o calendario feiral, o lanzamento na Gran Vía de Madrid da campaña Cando Volves e os workshop que iremos a celebrar a próxima semana en Zaragoza e Barcelona. Comenzamos e facémolo polo calendario feiral. Neste ámbito, síntome moi orgulloso por anunciar que por primeira vez na Feira Internacional de Turismo de Londres, Rías Baixas terá un stand propio.
Isto é un evento que se vai a celebrar entre o 4 e o 6 de novembro. Trátase dun dos principais feiras onde se realizan encontros profesionais que a industria turística mundial e onde temos previsto desenvolver unha intensa axenda de reunións e encontros. Coa nosa presenza na Feira de Londres queremos potenciar a visibilidade da provincia de Pontevedra no mercado británico, que é o segundo país emisor internacional para Galicia, xerar contactos profesionais con operadores turísticos, axencias de viaxes e similares, e logo reforzar a colaboración institucional con Turismo de Galicia e Tour España e seguir incrementando o turismo internacional na provincia que segue, según os datos que temos, medrando imparablemente. Segunda cuestión. Por primeira vez imos organizar unha novidosa campaña de publicidade exterior na Gran Vía de Madrid. E a campaña vai estar protagonizada por o premiado audiovisual Cando Volves, que poderase ver no circuito de pantallas digitais que hai nesta famosa vía madrileña, pola que transcorren cada semana 950.000 persoas e cada día 15.000 vehículos e 200 autobuses. En concreto, serán pantallas situadas en lugares estratégicos como o edificio Capitol ou o Teatro Gran Vía. Esta acción promocional terá lugar na semana que vai entre os días 24 e 30 de novembro. E no que se refire a workshops, é dicir, aquí falamos de feiras, falamos de campaña exterior en Madrid e workshops, porque a próxima semana estaremos promocionando o destino Rías Baixas en Zaragoza e Barcelona. Farémolo o día 29 de outubro no Centro de Congresos de Zaragoza e o día seguinte, o 30 de outubro, na Casa Ríos de Barcelona. E trátase de xornadas nas que a oferta da provincia se reúne con profesionais de entidades emisoras e axencias de viaxes. En concreto, participarán 25 empresas turísticas da provincia de Pontevedra, que representan a sectores como pode ser o aloxamento, a intermediación turística, o turismo activo, bodegas e outros servizos turísticos. Está previsto tamén que se reúnan cun centenar de axentes emisores, xerando importantes oportunidades de negocio reais e de impacto inmediato. Ademais dos encontros profesionais que vamos a realizar nestas actividades, tamén se presentará o destino Rías Baixas, nun acto que estará conducido pola xornalista Rocío Padín, que contará coa actuación musical de Carolina Vázquez e cunha degustación gastronómica da man de Salmoira, o catering do mar. En definitiva, que seguimos avanzando para que esta provincia sexa un destino sustentable de calidade internacionalizado e sostible, con iniciativas pioneiras como os que estamos a impulsar desde a Diputación e como nunca antes se fixera. E, por último, en nome do Goberno provincial, quero lamentar o acontecido no que se refire que a AP9 no Congreso nos últimos días, en particular, que a postura do PSOE é sumar ante a proposición de lei de transferencia da autoestrada AP9 e Galicia. Logo de case 500 días de bloqueo dos socialistas e de sumar no debate da proposta aprobada por unanimidade no Parlamento de Galicia 4 veces, atopámonos que o PSOE di unha cousa en Galicia e fai outra en Madrid. E sabemos que, como consecuencia do acto do proceso de presentación de enmendas, o PSOE e Sumar opóñense ao traspaso da titularidade da AP9 a Galicia. E isto, ademais de ser un erro político de enorme magnitude, reflicte a falta de palabra dos socialistas que desde esta provincia non podemos pasar por alto. En que lugar quedan os alcaldes e altos cargos socialistas da provincia que se sumaban ao consenso social polo traspaso? Unha de dúas. Ou o socialismo galego sabía que en Madrid lle ian tapar a boca e consentiron, ou, se non o sabían, constátase que non teñen forza para defender en Madrid os intereses desta provincia. Así que pídolles que recapaciten ou que rachen o seu silencio e a súa submisión de poñerse sempre do lado de Madrid, porque entre Madrid e Pontevedra creo que non hai dúbida do que hai que escoller.
E pola miña parte, era o que tiña a ben a trasladarlles, e non sei se hai algunha pregunta ou cuestión que aclarar. Bueno, nós, o orzamento da Diputación, pois como é de costume, froito da estabilidade política que hai, vai entrar en vigor o día 1 de xaneiro. Iso implica un traballo interno propio destes meses, como estades vendo na Xunta, pero é un traballo interno que non é de conferencia de prensa nin rolda de prensa. Que acontece? En canto a investimentos, hai o plan Máis Provincia. 48,2 millóns de euros, ábrese o prazo de solicitudes a principio de ano, en xaneiro, remátase en marzo, e van presentando as solicitudes e vamos resolvendo. E máis menos, en setembro, é cando repartimos os fondos todos. E, de feito, quero recordar que a Xunta de Goberno pasada, ou nesta conferencia de prensa, daba conta de que estaban repartidos o 100% dos fondos do Máis Provincia, tanto na liña 1, na liña 2, na 3, como na 4. E xa é o que motiva pois, que na Xunta de Goberno nos aproben investimentos para os concellos, porque non temos que aprobar, senón nós pois, a favor sempre diso. A vos. Veña, bo día.